ao berro de Marisco ao mar e aferrados ás portas da lonxa, os mariscadores de A Flote pretendían impedir que os rañeiros accederan escoltados pola Garda Civil, o marisco recollido na xornada de hoxe á rula para a súa pesaxe. Foron momentos de gran tensión, chegando mesmo a producirse algunha que outra agresión entre mariscadores. Os mariscadores de a pé, maioría no pósito crucense, denunciaban que os rañeiros están a ocupar día sí e día tamén as súas zonas de traballo para recoller o marisco, o grave prexuízo que isto conleva para eles. Pero esta mañá os ánimos caldeáronse máis da conta, decidindo deixar a praia e perder o día de traballo para concentrarse diante da lonxa. Hoxe íbamos traballar para as 9 nós, cando chegamos todos pasados. E vamos ali facendo presión e nin caso. E incluso me dixeron que na cooperativa de Banqueiro baixaron da gamela e rastrearon en terra. No ano pasado isto recrudeceuse. Nos intentamos traballar todo o ano as playas, para vivir todo o ano delas, facemos o paro biolóxico por zonas para poder vivir todo o ano, eles chegan en 2 meses e non traballan as súas zonas, traballan as nosas. Supón que nos están levando todo o marisco, porque non é o mismo que se pase un de terra un pouco, que nunha marea alta xa non se pode pasar porque a altura non lles dá, que se metan 3 ou 4 rastros na nosa zona. O patrón maior da cofradía de Cabo de Cruz nin existe, nin está, porque debería estar aquí dando a cara explicando por que chegamos a isto. E nin está, nin se lle espera. O patrón maior é o patrón maior, en teoría, pero non sei que carallo é, porque non está facendo ninguna das funcións que ten que facer. O patrón maior ten que dirigir tanto o pé como a flote. E está como un cansiño, como un lambecustos da flote, nada máis. Coa mediación da Garda Civil e do propio patrón maior, Xosé Manuel Pérez, intentou chegarse a un acordo entre as dúas partes, pero foi imposible. Os mariscadores de a pé pretendían que o marisco recollido no día de hoxe polos rañeiros fora devolto ao mar, pero estes negábanse a perder un día de traballo. O de hoxe non é un problema novo. De sempre, nas confrarías existiron discrepancias entre as agrupacións de a pé e de a flote pola delimitación das súas zonas de traballo. Aínda que na maioría dos casos están delimitadas por boias, algunhas misteriosamente desaparecen. O conflito parece non ter unha solución sinxela e tanto uns como outros apelan á intermediación da Xunta pedindo unha nova delimitación de zonas e que volvan a colocarse as boias no sitio correcto, que marca o espazo de traballo de cada unha das agrupacións.